Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario da Arousa. Hoxe contamos con nós con Milagros Torrado, que é membro da directiva da Asociación Barbantea, unha asociación que acaba de nacer aí moi pouquiño. Moitas gracias, Milagros, por vir hoxe. A vos por recomendarnos. Bueno, contame un pouquiño como naceu Barbantea, porque estades, como me decías, en pañais prácticamente, Sí, non? estamos, a ver, despois dun acto inicial que tivemos en Reis, moi apurado, para os nenos que non eran capaces de ir á cabalgata, polos ruidos, as bombas de palenque, todo iso, que tivemos en colaboración con Cáritas. Dende aquela empezamos a traballar un pouquiño máis. Montar unha asociación é algo complicado, que leva tempo sobre todo no que se refire a papeleo. Pero, basicamente, Barbantea nace da necesidade e da impotencia. Porque nós, as persoas que agora mesmo estamos na directiva, ou ben somos xente que ten familiares dentro do espectro, ou persoas dentro do espectro. Ven todo, sobre todo, da necesidade das familias. Eu falo en primeira persoa, eu cheguei ali como nai dun neno autista que se veu cun diagnóstico buscado, porque nos sabíamos perfectamente que ao neno lle pasaba algo. Este é algo que hai que traballar cas familias, cando se nota que hai un algo diferente, non vou a dicir un problema. Hai que buscalo e non negar a evidencia. No noso caso, o diagnóstico veu bastante rápido, tocounos en pandemia, pese a iso, grazas a que no hospital do Barbanza pois, se poden pasar as probas de diagnóstico clínico. Que pasa? Nos agora mesmo o que estamos a detectar é que hai, vimos detectando dende hai anos, unha gran carencia de personal formado, xa nas institucións públicas, nos colexios, nos institutos. De feito, eu cheguei intentando atopar sitio en algún gabinete e tal, acabei formándome eu, acabei titulándome eu en autismo. É un pouco, pois, desesperante, e dai nace a necesidade da asociación, de saber que hai máis xente que está no teu caso, e saber a quen acudir, ás veces só para falar, e para dicir, vale, é verdade, a meu fillo, a miña filla, pásalle isto, a min pásame isto. Nas nosas charlas, nas nosas reunións, hai xente que dixo, creo que son autista. É un gran paso, é unha maneira moi boa de normalizar. Creo que son autista e gústame que a sociedade sea consciente de que tamén son parte dela. O tema da sociedade e da aceptación é algo que vemos moi problemático no tema dos adolescentes. Adolescentes con autismo teñen máis complicación, non? Teñen moitas máis complicacións porque parece que todos somos familiares cos temas de atención temperá, que tamén temos que dicir que non están especializados, ou polo menos na nosa área non hai especialización en autismo nos centros de atención temperá públicos. Nos gabinetes privados o que vemos é unha total, diría, un overbooking de solicitudes e non dan. E, ao fin e ao cabo, iso son centros que non dependen da Xunta, non dependen dun goberno, son particulares, non? E daí tamén saímos nós, que nós pretendemos que co tempo pois, poder chegar a ter capacidade diagnóstica, a ter un equipo de psicólogos e incluso de xuristas, porque o que falábamos dos adolescentes lévanos a que, pese que a LOMLOE pois, promulga a integración, a inclusión nos centros educativos, digamos, tradicionais, nós o que estamos vendo de casos que veñen a nós, a chorarnos, porque a xente ven desesperadísima, é que despois ti chegas a un instituto e no instituto dinche que non hai sitio para teu fillo ou para a túa filla. Porque os profesores non están formados e porque a inspección tampouco fai por formalos. Claro, chega ese momento de que ti tes 15 anos, imagínate, tes 15 anos, nada como para os demais, ou descobres que tes autismo, ou realmente ves xa cun diagnóstico dende pequeno ou dende pequena, non te podes integrar. Entón, daí tamén a nosa idea de poder facer pois, algún tipo de xuntanza con adolescentes,
na que se sintan cómodos para falar, para compartir as súas experiencias. É algo que imos a chamar Tardea con Barbantea, para que eles pois, poidan establecer lazos, para poidan compartir as súas inquietudes e para previr situacións de bullying, de situacións de baixa autoestima. Decías cando chegan a xunto de vos que hai xente que está moi desesperada pola situación. Como é o proceso? Se me podes explicar un pouco, cando a xente chega a xunto a vos e vos conta pois teño este problema ou teño este diagnóstico, como actuades? Ben, temos xente de todo tipo, de xente que ven onda nós a dicirnos creo que o meu fillo ou a miña filla ten autismo, que podo facer? Entón buscamos gabinetes, buscamos axuda, intentamos diagnóstico oficial. Eu, coa miña titulación, podo facer un diagnóstico oficial, oficial non, inicial, non? Lóxicamente, todo tipo de diagnóstico tenno que despois que corroborar un neurólogo ou unha neuróloga. E despois temos esta xente que ven a contar que non ten apoios, que non sabe que facer no verán, porque unha persoa autista, dependendo do grado que teña, no caso do meu fillo, por exemplo, un grado 1 é socialmente bastante aceptable, pero nestes casos que non son socialmente tan aceptables, por descoñecemento total da poboación, non porque sexa un conflicto. Vemos, eu recordo unha nai que veu a contarnos que seu fillo de 19 anos iba a un campamento, pero en agosto non tiña nada. Eso significa romperlle todas as rutinas, volver a instaurarlle outras, conflicto constante na casa. Non porque el non queira a súa nai, a seu pai, senón polo feito de que desfixástelle todo o seu programa, toda a súa programación mental. É xente que está moi preocupada, que ves con unhas olleiras tremendas, porque é agotador, é esgotador todo isto. E a preocupación máis grande destas familias é que agora ten 19 anos, non podo con el, 19, 20, 15 incluso, non? Pero que vai pasar cando eu falte? Porque a xente con autismo tamén se fai vella. Claro. E a xente con autismo tamén necesita axuda e unha belleza activa diferente á que pode necesitar unha persoa normotípica. E decías, bueno, na vellez sería o mellor a etapa máis problemática destas persoas, onde están máis desatendidos ou non hai o suficiente... Ben, eu a día de hoxe o que vexo preocupación, e aquí vou falar como nai tamén, a mí o que máis me preocupa é a adolescencia, porque é unha etapa de crecemento persoal moi importante. Cando chegas á vellez, pois a xente xa sabe quen és, xa está acostumada á túa maneira de ser e todo iso. Pero todos os cambios fisiolóxicos e psicolóxicos que se viven na adolescencia son terribles para unha persoa con autismo, non? Son terribles se non tes autismo. Son terribles en xeral, pero para unha persoa con autismo é o de non recoñecerte a ti mesmo, ver como cambiaron as cousas, que aínda que sepas que van cambiar, pois non siguen o patrón que ti igual te esperabas, non? No caso da vellez, a vellez é o gran esquecido, realmente. En xeral tamén. En xeral, sí. Ainda non comezamos a traballar con centros de día nin con residencias, pero sí que temos idea de poder chegar a botar unha man neste tipo de lugares para, oye, mira, esta persoa é unha persoa autista, non é unha persoa que este tola, non é unha persoa con Alzheimer, non é unha persoa con demencia, é unha persoa autista, vale? Ten as súas necesidades e tendes que saber leválo, non? Da mesma maneira que agora mesmo tamén nos pediron axuda de algún campamento por descoñecemento, porque normalmente o que vemos é que a xente non ten mala fe, a xente que non ten é coñecemento, non? Cousas tan sinxelas como deixarlle tempo a un neno autista que non sexa verbal, para que, cando este preparado, poida vir, ou deixarlle o seu espazo libre de elementos cos que se poida autolesionar. É moi importante, son pequenos detalles e realmente eu teño esperanza, é o que estou vendo, que a xente ten, sobre todo neste ámbito, no ámbito dos campamentos, no ámbito da educación infantil e da primaria, por coñecer máis e saber máis. Claro, porque a xente crees que sabe, bueno, xa me estás dicendo que non, que hai un gran descoñecemento na sociedade. Sí. Como explicarías
en xeral, pois, que o TEA, que este trastorno? A ver, os trastornos do espectro autista son variados, moi variados. Non? Tradicionalmente, defínense pola rexidez. Non a todo mundo lle afecta que igual. Temos xente pois, que non é capaz de ver o color amarelo, por exemplo. Todo o que sea amarelo produce ansiedade. Hai outra xente que non soporta os ruidos. Meu fillo, por exemplo, aguanta o ruido do panorama. Iso ruido, Bueno, ruido non, perdón, música. Pero non aguanta o ruido de bar. O sonido como de fondo, ambiental, sí. Entón, el, por exemplo, se estivese aquí agora mesmo estaría moi incómodo, porque xente sentada, falando, sin interactuar demasiado, está incómodo, non? Hai outros que para outras persoas que se sinten cómodas en ambientes como este. Hai xente que non é capaz de mirarche aos ollos. E non se debe obrigar tampouco. E despois está o tema das estereotipas, que son movimentos repetitivos que, lonxe de ter que prohibilos, hai que aprender a canalizalos, porque ao fin e ao cabo é como estas persoas, é a súa forma de autorregularse. Entonces, se un neno necesita aletear ou necesita tocarse o pelo, non é un problema para a sociedade. Vale. O problema para a sociedade sería pois, que a súa maneira de autorregularse sería, non sei, autolesionándose, non? Sería problema para a sociedade, porque a sociedade debe mirar polo individuo, non? Pois, como é un espectro moi amplio, temos autistas verbais, autistas non verbais que necesitan sistemas de comunicación aumentada, hai algúns que funcionan moi ben con pictogramas, outros que os pictogramas non os necesitan, outros que teñen unha doble excepcionalidade, autismo, trastorno de déficit de atención e hiperactividade, ou altas capacidades. Vale? Temos tamén este estereotipo que crearon xente como The Good Doctor ou Sheldon Cooper de es autista, eres o máis listo. Non, realmente unha persoa autista pode sacar as mesmas notas que os demais, pode ir moi mal ou pode ir moi ben. Iso non é relevante. O que tende a facer unha persoa autista é centrarse nunha área. Esa área na que se centra, pois só ir mellor que os demais, porque é iso, é centrarse exclusivamente no que se está facendo nese momento. E todo o que hai ao rededor desaparece. É dicir, a xente autista non é perigosa. O que é perigoso é o descoñecemento. Falabas de clichés. Vin nas vosas redes que tedes como, bueno, de vez en cando publicades como mitos, non? Mitos que queredes ir derribando sobre o autismo. Cal sería o mito máis extendido que ti ves sobre o autismo ou que máis ganas tes ti de derrubar? Ben, haberíos que derrubar todos, por suposto, pero quizáis este de que as persoas autistas non disfrutan das situacións sociais. O que non disfrutan é das situacións sociais que non son adecuadas ás súas necesidades, como pode ser o teu caso, o meu, ou de calquera das persoas que estamos aquí ou das que están escoitando isto. Se ti estás nunha situación que non é agradable, lóxicamente non o vas a pasar ben. Se ti tes unha situación social agradable para a túa maneira de ser, a túa maneira de pensar, basta sentir cómodo. E as persoas autistas non deben estar encerradas sin relacionarse con outra xente. E de feito queren, e disfrutan e gozan das relacións sociais. O problema é isto, volvemos ao que dicía antes, o problema é non saber como adaptar certas celebracións, festividades a eles. É que as familias, como no teu caso, que recibiron un diagnóstico, que é o que sinten? Sinten medo nese momento do diagnóstico ou sinten alivio por recibir ese diagnóstico e dicir, efectivamente, eu sabía que lle pasaba algo? Como se recibe ese diagnóstico? Hai moitos tipos de familias. A miña familia recibiuno con moita tranquilidade. Eu recordo a psicóloga cando nos deu os resultados do ADIR, o ADIR é a proba por excelencia para a diagnosis clínica, que nos mirou, colleu os papéis e dixo ten autismo. É autista. Quero dicir, e non ten, porque o autismo non se ten, non é unha enfermidade, é unha condición. E nos, ben, quedou moi extrañada, dixonos, recibiste de la nova moi ben? Eu, sí, porque agora sabemos por onde tirar. Despois vemos xente que o nega, pero que o nega ata a saciedade, de
de xente pois, que coñecemos de hai tempo, a que lle vimos dicindo, mira, a teu fillo, a túa filla, era convinte que lle fixeras unha exploración, que o levaras a neuropediatría, que o levaras a ecoloxía, incluso con mestras e orientadoras que lle din eu creo que teu fillo ou tua filla está dentro do espectro, era ben, non, que non pode ser, meu fillo non é un bicho raro, meu fillo... Porque son estes estes estigmas que hai na medo que o sociedade. rexeiten tamén, non? Ao rexeite. Entón, o de ocultarlo, e sobre todo ocultalo. Unha vez te lo diagnóstico é non lle digas a ninguén que miña filla, que meu fillo ten autismo, que é autista, perdón. Non lle digas a ninguén por parte de xente maior, que se sinte aínda como isto hai no que ocultar, como antes ocultabas a xente nos cortellos, cando tiña algún tipo de enfermidade mental. Isto non é unha enfermidade mental, é unha maneira de ser. E despois, pero xente pois, da túa idade que di non quero que sepan isto. Non? E unha das primeiras cousas que fixen ao ter o diagnóstico, o neno era moi pequeno, foi dicirle aos veciños, se vedes que o meu fillo anda por aí solo, é por isto, traídemo para casa, non? Porque ele tiña tendencia a escapar, agora xa aprendeu a non escapar. É algo que falamos con el tamén, el agora vai cumprir os 8 anos, vai moi ben na escola, ten 2 irmáns que o apoian moito, e de vez en cando facemos xuntanza familiar, de viña, intervención, e falamos de, sobre todo a pequena, que ten 5 anos, o de teu irmán é autista, vai necesitar axuda en algúns casos, pero xa sabes, xa ves que se desenvolve ben. Non? El tamén o sabe, ás veces incluso usa para escudarse de algún comportamento. Entón, de algo lle sae mal, é que, mamá, a miña cabeza funciona diferente. Pero bueno. E despois temos esta xente que ven desesperada buscando diagnóstico. Temos a xente tranquila, temos a xente negacionista, temos a xente desesperada, que necesito un diagnóstico xa, necesito saber xa. Exaxérache. Exaxerar nunca vai a ser bo, porque despois as probas dan resultados erróneos. Non? Entón, eu o que lle digo a toda a xente que queira un diagnóstico, que queira unha maneira boa e fiable de saber como comezar cun neno, cunha nena autista, é non mentir. Entonces, non falsedes datos, é dicir, se un neno fai unha cousa, hai no que dicir, e se non a fai, tamén non hai que dicir. Que, por exemplo, que haxa un comportamento que se fixe unha vez, eso non é repetitivo, eso non é causal. Entón, é necesario traballar tamén cas familias nese sentido, de dar tranquilidade. Se non hai un diagnóstico de autismo, pode ser un diagnóstico de outra cousa. Vale? Se ti estás preocupada porque teu fillo, preocupado polo que teu fillo filla teña algún tipo de trastorno, quizás o trastorno non é o autismo, hai moitos máis. E que profesionais tedes agora mesmo dentro da asociación? Que perfil de xente? Dentro da asociación agora mesmo temos xente que traballa pois, en temas administrativos, que é moi práctica para temas de tramitar axudas, que ainda non poidamos ter. Estamos intentando meternos na Federación Autismo Galicia. É unha cousa lenta, non é que teñamos problemas, digamos, o papeleo sempre é lento, non? Entón é moi de agradecer o traballo que está a facer a nosa secretaria, Patricia. Despois temos xente formada en autismo, pois, como podemos ser Adriana, que é a presidenta, ou eu mesma. Temos a Luisa, que é profesora, é mestra de educación infantil, tamén é nai dun adolescente autista, que ten ese chip que ao final temos todas estas persoas que temos xente dentro do espectro cerca, que é esa detección de mira este neno, esta nena, pois era convinte que viñeras por aquí, que falamos. E despois, temos moi boa vontade, é o que ten. Somos unha asociación sen ánimo de lucro, a non se lle cobra a ninguén por ir facer nada, vivimos de doacións, as doacións usámolas, pois, por exemplo, nun caso que tivemos que ir a Santiago varias veces por
por un tema de discriminación ou para crear material. De feito, imos editar un libro, un contiño, con colaboración con Rosa Araujo, que é unha logopeda dali de Boiro, que fixemos, entre ela e fixemos un contiño para levar aos centros escolares. Víctor é autista, é un neno que che vai contando pois o que é ser autista, non? Que esperamos editar con colaboración do Concello de Boiro, co Departamento de Asuntos Sociais. Aí temos que agradecer moito a labor de Raúl e de Carmen, que é concelleira de ensino, para poder levar aos centros de ensino, sobre todo os de primaria, explicar que estes compañeiros que eles teñen, que actúan un pouco diferente aos demais, pois realmente son compañeiros máis de xogo, simplemente hai que saber como xogar con eles, non? Sí, tamén facedes unha andaina, vin que fixestes unha andaina, non? Era para recaudar fondos? Sí, a ver, era unha andaina de concienciación, de estamos aquí, queremos que saibades de nós, non? Somos conscientes de que non toda a xente autista pode ir a unha andaina, porque hai moita xente e podese poñer nerviosa. Fixémola con idea pois tamén de aceptar doazóns, foi un éxito, nós non nos esperábamos, porque ao fin e ao cabo estás empezando, así que o noso máis profundo agradecemento á xente que puxo dende 50 céntimos ali no bote ata que puxo 50, que foi unha cousa inesperada. E todo isto estámoslo usando para axudar no que podemos. Nós non quedamos con nada. Entón, na andaina, démonos a coñecer entre outras asociacións. Dende aí, pois tamén conseguimos que xente contactase con nós para iso que che comentaba antes, de simplemente para falar ou para buscar axuda, para mediar. O tema da mediación é algo que está sendo bastante recorrente, sobre todo agora a final de curso, de ter que falar con centros escolares ou con campamentos, mediación no sentido non de conflicto, sino no sentido de hai un problema e o problema é que falta formación, que falta coñecemento, e ata agora, salvando algún caso que nos resultou máis problemático, estamos a ter moito éxito. Xa para ir acabando, queríache falar do tema do ruido, que me comentaches moi ao principio, porque vexo que no vosso Facebook tamén anunciades incluso as horas as que se tiran as bombas nalgúnas localidades para que a xente que sexa sensible a isto, non sei, que se poda protexer ou como, contame un pouquiño do tema do ruido. Ben, o tema do ruido das bombas de Palenque, non hai festa en Galicia sin bombas de Palenque, nos respetámoslo totalmente, non? Nos abogamos pola convivencia. Entón, que non pense ningún fogueteiro de ningún sitio, que non se queremos sacar traballo, simplemente a maneira de convivir é sabendo. Entonces, se as persoas autistas necesitan esta anticipación, se son capaces, nos programas das festas, imagínate, a festa grande do día 15 ou a festa grande que tendes aquí en Vila García, que é a de San Roque, tiene un horario de bombas. De saber a que hora vai haber bombas, para que eu, como persoa autista, decida se vou sair a esta hora e que me vou atopar. Ou se levar uns cascos de protección antirruido. O dos cascos de protección antirruido é algo que queremos facer. Estamos intentando buscar axuda dos concellos do Barbanza, a fin e ao cabo é o noso ámbito de actuación, para conseguir un préstamo de cascos antirruido, sobre todo para nenos, pero non desbotamos que os adultos tamén os queiran usar para que poidan ir ás festas e disfrutalos como os outros, pero sin esa sobrecarga de ruido ambiente. E xa, por último de todo, se che gustaría lanzar algunha mensaxe para as familias ou para persoas autistas que se queiran o mellor a chegar ata vos, a pedirvos axuda, se lles queres decir algo. Eu decirvos simplemente que Barbantea está no Centro Social de Boiro, arriba de todo, non os podo dicir que no cuarto andar, porque hai que subir un pouquiño máis, estamos no faiado, que estamos ali para o que precisedes, aínda que sexa para chorar, porque ás veces chorar tamén é moi bo, que temos un número de contacto que podedes atopar na nosa páxina web, que é barbantea.org, e nas nosas redes, que agora mesmo estamos traballando con Facebook,
Tamén podes pedir información pois, nos concellos, porque todos os concellos teñen o noso contacto, e atendemos por cita previa porque, como comentaba antes, tamén temos os nosos traballos, as nosas vidas, as nosas familias. Moi ben, pois Milagros, moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí e por contarnos un pouquiño máis de Barbantea. Graciñas. E gracias a vostedes por estar aí tamén. Vémonos na próxima entrevista.